O Concello de Poio recibirá máis de 726.000 euros para este proxecto de recuperación das contornas tradicionais entre Casalbito e o Padrón. Son fondos que proceden da Deputación de Pontevedra, que asume deste xeito o 100% do custo do proxecto, con 545.000 euros do plan extra e 181.000 do plan máis provincia deste 2025. O proxecto contempla a renovación total desta contorna. É unha obra que nace, en este caso, dun convenio coa Diputación, dun plan extra e donde firmamos un convenio donde hai unha aportación que ten que facer o Concello e que o Concello tamén na facemos con outro plan máis provincia da Diputación. Quere decir que é unha obra que está financiada íntegramente por distintos fondos da Diputación de Pontevedra. Unha actuación que contempla a mellora da seguridade viaria nesta zona, afectando a travesía de Casalbito e as rúas do Padrón e Cela, un proxecto que supón a renovación de todos os servizos xunto coa creación dunha plataforma única. A actuación son 2.500 metros cuadrados, con partes de reducción da velocidade para os vehículos, espazos específicos para os peóns. Tamén se actuará na parte de abaixo, que é a que non se ve, pero tamén é moi importante. En definitiva, que eu creo que hoxe estades todos de parabéns. É unha obra que vai a repoñer os servicios, é unha obra que vai a garantir a mobilidade, é unha obra que vai a dar alternativa a PO 308, que estamos falando dun vial autonómico donde máis tráfico existe a toda Galicia, con máis de 20.000 vehículos, e é unha obra necesaria porque tamén vai a ser unha alternativa para as nosas mariscadoras que durante todo o inverno traballan nesta zona e vamos a ter unha zona alternativa para poder camiñar de forma seguro. Con esta mellora créase tamén unha alternativa segura para acceder ao núcleo de Combarro, polo que ademais discorre un treito da ruta do Padre Sarmiento.